Que tal? Moi boa noite, un saúdo, que tal? Estamos xa a mércores, seguimos avanzando nesta semana e como cada día queremos xa información local, facémolo aquí, na televisión local, e facémolo agradecéndoche que volvas a sintonizarnos. Comezamos hoxe falando do que foi, sen dúbida, a nova da xornada. Todos e todas estamos pendentes de escoitar esas sereas, eses sinais acústicos que nos avisarían, esperamos que nunca teñan que facelo, aunque si o seguirán facendo como simulacro, seguramente cada ano, pero se houbera algún problema no Encoro da Ribeira. Este mediodía podemos escoitar as sereas que deben avisar se un día se pon en marcha o plan de emerxencia de presas establecido para o Encoro da Ribeira. Un plan que conta con este aviso acústico para establecer a organización dos recursos humanos e materiais necesarios para o control dos factores de risco que poden comprometer a seguridade da infraestructura. Con este simulacro que trascendeu á poboación, tentase estar preparado para determinar os sistemas de información, alerta e alarma, facilitar a posta de disposición preventiva dos servizos e recursos involucrados na protección da poboación no caso de colapso ou avaría grave da presa da Ribeira. O obxectivo deste simulacro era dar a coñecer esta alarma e que os veciños a recoñecesen para que a poboación potencialmente afectada poida adoptar as medidas de autoprotección correspondentes. Así, durante a proba de son, coordináronse diferentes actuacións destinadas a protexer a poboación e reducir ou minimizar as consecuencias ante posibles incidentes. De feito, se este sistema de alerta se pon en marcha, iso significa que se pode producir ou xa se produciu o asolagamento das zonas ubicadas augas abaixo da presa pontesa. Tal e como se producía esta mañá, o sinal de emerxencia é dun minuto con ciclos de 2 segundos. Pruebas del sistema de aviso a la población para riesgo de inundación. Ademais desta medida de alerta, o pasado mes de agosto se colocou sinalización en distintos puntos do leito do Eume para indicar que son zonas con risco de alto grau de inundación, ao que se sumou estes días o reparto de dípticos e cartéis informativos sobre como actuar en caso de perigo, xa que compre afastarse do leito dos ríos e regatos, dirixirnos a puntos oficiais de encontro como o Colexio da Madalena ou a Asociación Mincallo ou a puntos altos, ademais de seguir as indicacións das autoridades. Agora a prevención vai seguir durante as vindeiras datas e, como xa se principiou esta semana, vanse realizar actividades de formación e información relacionadas con este plan de emerxencia, como charlas en asociacións de veciños, colexios e tamén en prazamentos como a Casa do Peso. Este ano chega un pouco máis tarde a Semana Santa, por iso ata agora tampouco se abriu o prazo, pero agora sí, a un ves vista, ábrese o prazo para inscribirse nos campamentos urbanos que nos chegan sempre nesas vacacións dos nenos e das nenas en Semana Santa. O Concello das Pontes, a través do Centro de Información á Muller, reeditará o mes que ven os seus campamentos urbanos. Nesta ocasión, búscase botar unha man ás familias pontesas durante as vacacións de Semana Santa para que poidan conciliar traballo e obrigas cos seus nenos e nenas, ofrecéndolles un programa de cuidado e diversión para as crianzas que coinciden cos horarios laborais habituais. Así, do 30 de marzo e ata o 6 de abril, entre as 9 e as 2 da tarde, nas instalacións do Colexio da Madalena, volverase contar co respaldo dun grupo de monitores e monitoras especializados en tempo libre e que desenvolverán unha interesante programación con obradoiros, sesións deportivas, excursións pola vila e actividades dirixidas a fomentar valores. Para esta Semana Santa, habilitáronse 30 prazas para nenos e nenas de entre 4 e 12 anos de idade e para as que hoxe mesmo se abría o prazo de inscripción. De feito, a matrícula pódese realizar de xeito presencial no rexistro do Concello ata o día 18 do mes que ven, con cita previa, ou ben mediante a sede electrónica ata unha media da tarde do propio 18 de marzo. Con respecto aos requisitos a cumprir, é preciso que as familias solicitantes estén empadroadas no Concello das Pontes e facer entrega da documentación exixida e do formulario de matrícula. Asemade, cada campista aboará 10 euros en concepto de matrícula. A adxudicación das prazas realizarase conforme as bases da convocatoria, con adxudicación directa, cando o número de solicitudes non supere o das plazas ofertadas, ou no caso contrario, mediante baremo.
A chegada do bo tempo, cando menos a ausencia de chuvias, foi boa nova para todos e para todas, pero é que, ademais, xunto con ela, ven o cumprimento dunha promesa, que en canto deixara de chover, se reanudarían, como así se anunciara, as obras da Avenida Galicia. Pois así foi, outra boa nova que asociara ese bo tempo. Tras máis de 2 meses de intensas chuvias que non permitiron a labor dos operarios, co inicio da semana e a chegada do bo tempo, reanudábanse as obras da cuarta fase do proxecto de renovación de pavimentos e servizos da Avenida de Galicia. Precisamente onte mesmo o alcalde Valentín González Formoso, xunto co edil de obras Roberto Rivera, visitaban a evolución do proxecto, no que se investiron 237.173 euros, con cargo á Deputación da Coruña, e cos que se completa a transformación integral da principal vía do municipio. Así as cousas, durante os traballos levados a cabo, elimináronse desniveis entre a calzada e as beirarrúas, mellorouse a iluminación pública, coa instalación de novos farois e captafaros LED nos pasos de peóns, separouse a rede de drenaxe de augas pluviais da rede de saneamento, renovouse o firme as beirarrúas con materiais estéticos e funcionais e sustituíronse as barandas por outras de aceiro inoxidable. Agora estás a traballar na zona de rodadura e nos aparcadoiros, onde xa se aplicou unha base de formigón bituminoso. En estes días, estás a traballar neste caso na impresión do aglomerado como acabado decorativo. A intervención completarase coa finalización de parte da balaustrada, a instalación de papeleiras, bancos, xardineiras, alcorques para as árbores e a reposición da sinalización vertical e horizontal. Repasamos agora que deu de si unha nova xuntanza de Relendo a Vida. Desta vez estivo centrada na poetisa da que imos de celebrar unha nova efeméride, de Rosalía de Castro. O pasado luns conmemorouse o Día de Rosalía, o 23 de febreiro máis, neste caso, para lembrar a gran poetisa galega, facían a principal do Rexurdimento que nacía hai 189 anos en Compostela. Unha muller relevante polo que supuxo para o idioma galego e para as nosas letras, e que hoxe foi a protagonista dunha nova edición dos Encontros de Relendo a Vida, o clube de lectura ideado pola Biblioteca e o Centro de Información á Muller para veciñas de 50 anos en diante, xareiras da literatura e do seu poder socializador. A facianas habituais deste encontro se sumou a bibliotecaria Anabel Alonso, que volvía a levar o peso da cita. Así como xa é habitual, dábase lectura a un díptico no que se recollía non só a biografía da autora galega, senón tamén o que supuxo para a literatura nacional e internacional, o que se sumou unha explicación sobre os inicios da celebración do Día de Rosalía e que data o 2010, a raíz dunha proposta impulsada pola Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Como tamén xa é habitual, houbo tempo durante o encontro para abordar o uso do idioma galego no día a día. De feito, moitas das presentes apuntaban que cando eran nenas, falar en galego era cousa de clase social baixa e que o idioma tan só se empregaba nas zonas rurais, unha situación que foi mudando co tempo. Outro dos temas de debate foi o papel da muller na literatura do século XIX, moitas veces invisible porque as mulleres non se lles permitía estudar na universidade, non accedían á mesma educación ou non tiñan as mesmas posibilidades de aprender que os homes, relegadas ao papel de cuidadoras e amas de casa. Unha situación que afortunadamente, tal e como apuntaban algunhas das participantes, cambiou co paso dos anos e que non sería posible sen mulleres como Rosalía de Castro, Emilia Pardo Bazán e tantas outras que romperon esas primeiras barreiras. Un espectáculo de prestixio en As Pontes, falamos de Danza Monte e, ademais, falamos de que se vai estrear aquí, en As Pontes. Están a venda xa as entradas. O Auditorio Municipal Alobi vestirase de gala este mesmo sábado para acoller a estrea da versión extendida de Monte, o novo espectáculo da compañía Laboratorio Escénico. Trátase dunha proposta de danza contemporánea e música en directo ideada pola coreógrafa cubana Maura Morales e que dirixe a 3 bailarinas e 5 músicos nunha experiencia artística de gran intensidade estética e emocional. A proposta busca render homenaxes ás mulleres que deixaron atrás a súa vida para emigrar coa fin de labrarse un futuro nun novo país e cunha nova cultura, eliminando as fronteiras e ese sentimento de pertenza a un único lugar. Baixo a dirección de Maura Morales atoparemos as bailarinas Ana Beatriz Pérez, Estefanía Gómez e Alba Fernández e os músicos Diana Tarín, Armauri Quintero, Alfredo Álvarez, Pablo Hernández e Octavio Vargas. A eles súmanse 2 pontesas, Isa O'Connor e Carolina Díguele como escenógrafas, aínda que Díguele tamén é a responsable do deseño de vestiario. Monte arrincará a súa representación ás 8 do serán e as localidades xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou o mesmo sábado, 1 hora denantes do inicio da función na billeteira do Auditorio Municipal Alobi. Seguimos con ofertas dende Aula CEMID, son ofertas formativas. Esta tócanos moi directamente porque se vai traballar sobre como facer podcast. Ter un podcast está á orde do día.
é que é do máis habitual que non só personaxes de relevancia pública, senón tamén xente de a pé, conten as redes co seu espazo no que compartir entrevistas, coñecementos e todo tipo de inquedanzas. Pero darlle vida a un podcast non é só poñerse a falar diante dun micrófono con certa periodicidade. Tamén é necesario controlar as ferramentas básicas de edición, en que plataforma se pode distribuir ou esas liñas mestras necesarias para que este espazo se faga un lugar e capte a audiencia. Pois ben, para poder adentrarse nesta materia, poder dar os primeiros pasos na creación de contido digital deste tipo, dende a Aula CEMID nos ofrecen un taller gratuito de creación de podcast. A actividade vaise desenvolver entre os días 9 e 13 do mes que ven, en horario de tarde, de 4 a 9 da noite, na Aula CEMID do Soto da Casa do Peso, e permitirá ás persoas asistentes aprender a crear o seu propio podcast, dende o deseño de idea principal, a grabación, edición, publicación e difusión do produto final. Trátase dun obradoiro moi práctico, gratuito e pensado para que unha vez rematado o participante poida sair xa co seu proxecto en marcha. As prazas son limitadas, polo que é necesario anotarse no 640 813 790 ou ben enviando un correo electrónico ao enderezo cemid.aspontes@xunta.gal. Este ano temos tamén unha novidade coas festas do Poao das Veigas que se recuperan. Pois ben, canto a estas festas, hai que falar de que hai unha serie de actividades xa ben selladas previamente das que imos dar conta repasándoas. O tempo avanza, en cousa de 3 meses o Poao das Veigas volverá a engalanarse con luces de cores e bandeiras para celebrar tras anos de ausencia a festa en honra a Virxe da Luz. Como xa lles adelantábamos en informacións previas, a convocatoria será os días 29, 30 e 31 de maio e vai recuperar non só as tradicionais verbenas de sempre ou as atraccións para os máis pequenos, senón tamén todo un referente deportivo como o maratón de fútbol sala do poboado. Con o respaldo do Clube Lago Sport, a Comisión de Festas vai reeditar esta mítica competición deportiva e que cada primavera concentraba veciños e visitantes ao redor da mítica pista deportiva do Colexio Endesa. Para este regreso, a competición contará con categorías masculina, de veteráns e feminina, con premios que suman 2.600 euros segundo cada categoría. Ao que se van sumar tamén trofeos para os mellores equipos, xogadores e xogadoras, ademais de recoñecementos aos mellores porteiros da competición. O prazo para anotarse estará aberto ata o 27 de maio á mañá, xa que á tarde ás 8:30 está previsto que se realice o sorteo dos grupos no Lar de Endesa. Para anotarse ou solventar calquer tipo de dúbida en relación aos premios, mecánica da competición ou inscripcións, a organización conta con varios teléfonos de atención. O 676 657 182, o 659 202 185, o 677 234 323 e o 661 408 973. Mañá é xoves, mañá toca xoves na Biblio. Repasamos tamén o que nos apunta esa xornada de xoves na Biblio dentro do programa Ler Conta Moito, de animación a lectura, música, teatro e lectura para mañá. Un fermoso conto e música en directo van ser os protagonistas desta semana dos xoves na Biblio. Así, mañá, neste caso no escenario do Auditorio Municipal Alobi, será posible desfrutar do concerto didáctico A Banda no Rock. A proposta, protagonizada por Cris Collazo e Josiño Porto, une a historia de Pincho e Púa con diferentes temas musicais en directo e dos que nesta ocasión se van a encargar alumnos, mestres e tamén familias do Conservatorio de Música das Pontes. Da man de A Banda no Rock, o público asistente poderá coñecer a Pincho e Púa, dous amigos que darán boa mostra do importante que é contar con alguén que nos bote unha man en momentos complicados. Como sempre, xoves na Biblia abrir as súas portas a 6 da tarde con entrada libre ata completar aforo e lembren nesta ocasión no Auditorio Municipal Alobi. E ben de celebrarse a reunión mensual de Puntadas con Agarimo. A verdade é que goza de moi boa saúde esta asociación porque tamén teñen unha formación inminente, pero nesta xa non quedan prazas. Haberá que agardar a seguinte. As agullas de calceta de Ganchillo non pararon de tintinear na tarde do pasado domingo grazas a unha nova xuntanza mensual do colectivo Puntadas con Agarimo. Unha trintena de persoas se sumaron a esta convocatoria que tivo como escenario o local social Vincallo, na Cal da Velaíña. Unha xuntanza na que tamén se aproveitaba para festexar o entroido, xa que moitas das participantes se animaron a acudir disfrazadas e non faltaron como merenda uns sabrosos freixos preparados por unha destas artesás da Lá e do Ganchillo. Unha vez máis, durante estas 3 horas, as participantes compartían confidencias e situacións do día a día, tomaban un café e, por suposto, se deixaron levar polas agullas e o ganchillo, intercambiando consellos e directrices sobre como facer unha cadeneta, un punto baixo ou un bucle.
feel still, trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, for whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, yeah, hey, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? And I say, Fíos de todas as cores e deseños de todo tipo saíron desta xuntanza a que se vai sumar nuns días unha nova actividade. Neste caso falamos dun curso de iniciación ao crochet en o que as participantes poderán elaborar unha pequena carteira. A actividade vai se desenvolver o vindeiro 8 de marzo no seu local social entre as 11 e 1 da tarde. Lamentablemente, as prazas xa están esgotadas, polo que todas aquelas persoas interesadas en participar deberán agardar a vindeiras convocatorias. Foi todo por hoxe, foi todo por este mércores 25 de febreiro. Mañá xoves, mañá volvemos prácticamente rematando xa este mes de febreiro, mes curto onde os haxe, cando volvamos a semana que ven xa estaremos en marzo, así que 2 días máis de febreiro para contarche a información, 2 días máis que faremos dende aquí, dende a televisión local. Volvemos mañá, grazas, boa noite e bo descanso.